Ola, nenos e nenas. Hoxe imos falar do queixo. Sabedes que é? Non, porque se non o sabedes, explícovolo. O queixo é un alimento obtido a partir do leite de diversos animais, como por exemplo, as vacas, as cabras ou as ovellas, e que todos nós gardamos na queixeira da nosa casa, xa que é un alimento moi típico de Galicia. Sabedes como se fai o queixo? É un proceso moi sinxelo. Primeiro, temos que muxir o animal do que queremos obter o leite. A continuación, este filtrase e debe homoxeneizarse para obter unha textura máis uniforme. Despois, deixas o leite callar ata formar a callada. Logo, moldéase, prénsase e sálgase. Por último, deixase madurar o queixo ata que estea no seu punto. Imaginades vos a onde levan o queixo despois, verdade? Si, as queixarías. Estas son tendas onde atopamos queixeiros e queixeiras especializados na venda deste delicioso produto. Nas queixarías venden moitos tipos de queixos. Coñecedes algún? Onde nós vivimos, os máis famosos son o queixo de San Simón, o queixo de Tetilla, o queixo de Arzúa Ulloa, o queixo de Cebreiro e o requeixo. Tomamos este produto de outras moitas formas, por exemplo, o queixo das pizzas, os taquiños de queixo frescos das ensaladas ou o queixo acompañado de marmelo, que é unha sobremesa tradicional en Galicia. Non vos entraron ganas de comer un bo naco de queixo? Porque a mí sí, vou coller un. Ata outra!